Misión naval internacional é o que propón Donald Trump para que o Estreito de Hormuz sexa seguro e quere que se unan países como Francia, China ou Reino Unido. Todo isto logo do ataque á illa referente da industria petroleira iraniana. Dende Teherán rexeita un alto fogo que tampouco cesa no Líbano, con máis de 800 mortos. Medio Rural pide ao Goberno Central que aplique rebaixas nos impostos de enerxía e do combustible pro sector agrogandeiro. É unha das peticións da conselleira María José Gómez tras un encontro con representantes de unións agrarias. O sindicato anunciou que porán piquetes informativos para comprobar a procedencia e o prezo do leite das cisternas que cheguen a Galicia. Vamos a pedir ao Goberno de España que reduza os impostos que gravan a enerxía e o gasóleo agrícola. En Bertamiráns, no concello de Ames, a Garda Civil detivo un home e unha muller ao ser sospeitosos de ter acoitelado unha persoa. Unha discusión acabou nunha pelexa na que a muller acabou sacando un coitelo e ferindo a vítima. Camiños da historia e natureza a lombos dun cabalo. Así viviron esta tarde no concello ourensán de San Amaro a súa ruta cabalar. Máis de 90 participantes de diversos puntos de Galicia completaron un itinerario de 20 kilómetros. Nos minutos damosles máis detalles. Saúdos, que tal? Boas noites. Donald Trump propón crear unha misión naval internacional. O seu obxectivo, a reapertura do Estreito de Hormuz. E Trump confía en que participen países como a China, Francia ou o Reino Unido. Esta proposta estivo precedida polo ataque estadounidense á illa de Har, un enclave estratéxico para o petróleo iraniano. O Estreito de Hormuz é unha vía fundamental para o comercio internacional do petróleo e o aumento do prezo do cru depende en boa medida do seu bloqueo. Donald Trump dixera que a Mariña estadounidense o ia liberar en pouco tempo e este sábado introduciu outro xiro de guión, o propoñer unha misión naval internacional para facilitar a circulación de petroleiros. A través da rede Truth Social, di que espera que participen Francia, o Xapón, Corea do Sur, o Reino Unido e unha gran novidade, tamén a China. Unhas horas antes, os Estados Unidos bombardearan a illa iraniana de Hark, o gran referente da industria petroleira da República Islámica. O ataque centrouse en instalacións militares, pero a súa infraestrutura petroleira quedou intacta para evitar que a crise do cru vai a máis. O propio Donald Trump definiuno como un dos bombardeos máis poderosos na historia do Oriente Medio e asegurou que se aniquilaron todos os obxectivos militares. A illa de Hark está situada a 25 kilómetros da costa iraniana e constitúe un mega complexo polo que pasa o 90% do petróleo do país dos ayatolás cara a exportación. Unha boa parte vai con destino a China. Este sábado produciuse un ataque contra a embaixada norteamericana de Bagdad, a capital de Irak, que provocou un incendio. A Garda Revolucionaria iraniana ameaza con atacar instalacións militares estadounidenses nos Emiratos por considerar que foron cómplices no ataque a Hark. Desde o alto mando militar en Teherán rexeitaban este sábado un cesamento do fogo en territorio iraniano se non acaban antes os ataques dos Estados Unidos e Israel. Mentres ascenden a 826 os mortos polos ataques israelís no Líbano. Esta tarde o presidente francés Emmanuel Macron autopropúxose como mediador para propiciar un diálogo entre hebreos e libaneses. Aquí en España, o Goberno asegura ter preparado un paquete de medidas para facerlle fronte á suba de prezos pola guerra, pero segue sen concretalas. Asegura a vicepresidenta Montero que se aprobarán cando sexa oportuno, di que hai que estar vixiantes e lanza unha mensaxe de tranquilidade. Habrá que seguir observando el precio del combustible, pero lo que pueden tener la seguridad los ciudadanos, y lo saben porque ya lo han experimentado, que en situaciones de crisis coyunturales o de crisis derivadas de algunas circunstancias, el Gobierno de España siempre va a actuar. Pois iso é o que lle pide a Consellería de Medio Rural ao Goberno, que actúe xa con rebaixas nos impostos da enerxía e tamén do combustible. Sí, porque o gasóleo agrícola aumentou o seu prezo un 20% na última semana. Solicitouno a conselleira María José Gómez logo dunha reunión con representantes de unións agrarias onde tamén trataron a renovación dos contratos do leite. Xoel Rodríguez.
Sí, uns contratos que se están negociando e que se teñen que renovar en cuestión de 2 semanas e que inclúen propostas como, por exemplo, a baixada en ata 3 céntimos por litro de leite. A isto hai que sumar as denuncias nas últimas semanas por parte dos produtores pola entrada no noso país de leite procedente principalmente de Francia e de Portugal a uns prezos máis reducidos, o que supón, din, competencia desleal. Dende o sindicato Unións Agrarias reclaman máis controis a este respecto, por iso dende a Xunta xa anunciaron un plan específico de control para garantir, din, a sustentabilidade deste sector. E a todo isto, aínda hai que sumar tamén as consecuencias da propia guerra en Irán e o impacto que poida ter sobre os prezos, por iso dende a Consellería de Medio Rural tamén reclaman ao Goberno central esa rebaixa nos impostos, particularmente da enerxía e dos combustibles para o sector agrícola. Os efectos do conflito en Oriente nos prezos dos combustibles ou nos fertilizantes estánse deixando notar entre os gandeiros, que ademais atópanse negociando o prezo do leite cas industrias transformadoras. Unións Agrarias acaba de manter unha xuntanza urxente ca Conselleira de Medio Rural para denunciar ademais da suba dos custos que están sufrindo competencia desleal tras detectar a entrada de cisternas dende Francia e Portugal con prezos de leite moito máis reducidos. Con precios en orixen en Portugal e en Francia superiores aos 40 céntimos, vender leite a 20 céntimos posta en Galicia, sin lugar a dudas, é competencia desleal. E, polo tanto, é unha situación ilegal que pretendemos que tanto a inspección da Xunta como do Ministerio, a través da Comisión Nacional de Competencia, actúe con contundencia. Unións Agrarias tamén denunciou que a industria está ofrecendo prezos máis baixos aos gandeiros de ata 8 céntimos ao litro, xusto en pleno incremento dos custos. Por iso, dende Medio Rural anunciaron a realización de inspeccións exhaustivas dos contratos do sector, así como da etiquetaxe do leite. Tamén avanzaron outras medidas. Vamos a pedir ao Goberno de España que reduza os impostos que gravan a enerxía e o gasóleo agrícola, como xa se ten feito noutras ocasións, e que o faga de xeito urxente. E no ámbito da renovación dos contratos lácteos, pois pedimoslle ás industrias corresponsabilidade. Dende Unións Agrarias anunciaron a activación de piquetes informativos onde se detecten cisternas con leite foráneo para comprobar a súa orixe e o prezo do produto e denunciar se procede. Outro dos sectores produtivos galegos afectados por este conflito é o da pesca. Se o prezo do gasóleo continúa subindo, xa non será rendible saír a faenar e isto podería provocar unha paralización da actividade. Os destilados medios que usan os sectores produtivos galegos, a agricultura e a pesca, e dicilo diésel, é o combustible máis afectado pola suba derivada da guerra de Irán. Se segue subindo o combustible, algúns armadores poderían optar por non sacar os barcos a pescar porque ou cobran o peixe a prezo douro, din, ou non lles compensará poñelo nas lonxas galegas. Polo de agora, a flota galega mantense no mar. Os armadores reúnense o luns co ministro do gremio, Luís Planas. Hai que manter o precio do combustible nunos parámetros que, digamos, nos permita a súa rentabilidade, senón vamos ter que parar os barcos e parar unha fonte de alimentación, eu penso que é clave e básica para a aprobación española e para a europea, e, polo tanto, pois, por un lado, esas medidas de manter un precio máximo por litro do combustible, e, por outro lado, pois, outras medidas fiscales que se poden implementar e que levamos moitos anos pidendo, como é a reducción do IVA no peixe. Do mar a lonxa, o mercado. A crise da suba de prezos de combustibles pola guerra de Irán comeza tibiamente a chegar ás mesas das casas galegas, especialmente nos produtos de importación como a nécora non galega, que xa subiu 5 euros o kilo. Sí, en la mercancía sobre todo que viene de importación. Sí, ya subió un poco. Sí, é certo que está aí, entonces creo que a xente tamén xa está un pouco asustada. Está dicindo, non sei o que vai a pasar, a ver que no que vai a acabar isto e tal e cual. En menos de 15 días de marzo, o diésel para embarcacións xa se duplicou de 500 a 1.000 euros a tonelada. O non á guerra volveu escoitarse hoxe en concentracións espalladas por todo o país. Convocadas pola plataforma Parar a Guerra, milleiros de persoas manifestáronse en varias cidades pedindo que remate o conflito e non esquecer a Gaza. A plataforma asegura que son movilizacións pacíficas e varios persoeiros da política e da cultura sumáronse a elas.
Unha das cidades onde houbo concentración en contra da guerra foi Santiago de Compostela. Distintas organizacións reclamaron o fin da violencia en Oriente Medio e exixiron solucións baseadas no dereito internacional. Lara Méndez, secretaria da Organización dos Socialistas Galegos, participou na movilización. O Partido Socialista está aquí para decir alto e claro non á guerra. Unha guerra injusta como todas as guerras, en unha guerra que ten vítimas, que é a cidadanía. Cidadanía que ademais non ten a capacidade de escoller e se ven involucrados en esta guerra que mata nenos, nenas, mulleres, poboación e xente civil inocente que, como digo, non escolleu esta situación. E tras 2 semanas de campaña en Castela e León, os candidatos aproveitaron hoxe a xornada de reflexión para descansar coa familia ou no campo. Mañá votarán máis de 2 millóns de cidadáns nos terceiros comicios en menos de 3 meses. Marcos Sueiro. Que tal, David Antía? Unhas eleccións que no caso de Castela e León non son adiantadas, pero cuxo resultado pode ser tamén axustado. Hoxe, como dicides, foi día de reflexión e os candidatos evitaron as mensaxes políticas directas. O candidato aspirante do Partido Popular, actual presidente, Alfonso Fernández Mañueco, pasou a xornada en Salamanca coa súa familia socialista, Carlos Martínez en Soria, vendo o río Douro, e Carlos Pollán de Vox en León. Esta comunidade que reúne, como sabedes, 2 territorios históricos, León e Castela, é moi extensa, aínda que está pouco poboada. O día de hoxe pasou para a cidadanía como a véspera dun día calquera de votación. A vida cotiá só se viu salpicada por algunhas convocatorias de manifestación de non a guerra, das que xa falamos, como a que tivo lugar aquí en Valladolid. Mañá votan e deciden o futuro dunha terra lindeira con Galicia. Castela e León é a comunidade máis extensa de España, o que converte nun reto a xestión dos servizos públicos. Nunha das rexións máis avellentadas e con menor densidade de poboación, a despoboación, a incerteza económica e a sanidade son as principais preocupacións dos castelán-leoneses. Durante a campaña, os partidos debateron sobre como atraer investimento, impulsar o sector agroalimentario e medio rural e reter o talento. De propiciar y asentar mediante esas políticas públicas las garantías para poder alcanzar el desarrollo de un proyecto vital independientemente de donde residas. Con una primera matrícula del primer curso en las universidades públicas de Castilla y León, que será gratuita. Os resultados nesta comunidade autónoma adoitan actuar como termómetro do que acaba pasando nas eleccións xerais. O Partido Socialista afronta unha nova reválida tras os escándalos que asolaron as súas filas durante os últimos meses. Apoiado por Ferraz, o seu candidato leva como alcalde de Soria preto de 20 anos. As eleccións en Castela e León vívense de preto na nosa terra, comunidade limítrofe con Galicia, nalgunhas zonas incluso se fala galego e a nosa lingua apréndese nos institutos. Las infraestructuras que nos atraviesan a los dos, que nos conectan con el resto de España, que a toda esta zona la conectan con Galicia, con nuestros puertos por donde se exportan muchas mercancías, son absolutamente fundamentales. As enquisas encabezadas polo PP desbotan unha maioría absoluta situada nos 42 escanos. Tentando entrar nas Cortes de Castela e León, os partidos a esquerda do PSOE, con Sumar e Podemos concorrendo por separado en distintas alianzas. E máis de 40.000 galegos viven na actualidade en Suiza. Por iso, o presidente da Xunta viaxou ata Zúrich para reforzar os vínculos con esta colectividade no exterior. Gloria Varela. E Alfonso Rueda reuniuse este sábado con representantes de varias entidades galegas aquí en Suiza e agora mesmo participan nunha cea con máis de 1.000 galegos. O presidente da Xunta dixo que estas colectividades son os mellores representantes da marca Galicia Calidade e enxalzou o seu papel como garantes da nosa lingua e da nosa cultura máis aló das nosas fronteiras. O presidente Rueda lembrou o compromiso do goberno galego con todos os que queiran volver a Galicia, impulsando medidas como a estrategia Galicia Retorna. Isto de verdade que vivindo aquí en Suiza, que é un país con tantas posibilidades, manteñades o espírito de Galicia, que pensedes en que Galicia calidade, que é un lema que recuperamos hai pouco tempo, é o que nos identifica no mundo, e que presumades de todo o que supón.
En Galicia hai máis de 3.000 residentes con nacionalidade cubana. Todos e todas están seguindo de preto as novas sobre a situación política do seu país e as continuas declaracións de Donald Trump sobre a illa. Este serán, moitos celebraron en Moaña a festa de Cuba e nós tivemos a oportunidade de conversar con eles. Raquel Gandoi. Non pasaron nin 24 horas dende que por primeira vez o presidente Miguel Díaz-Canel confirmou por televisión que funcionarios cubanos están en conversa cos representantes da administración Trump. No máximo apoxeo do bloqueo económico dos Estados Unidos sobre a illa, hai 3 meses que non entran barcos de combustible e cun novo contexto internacional, os cubanos cos que nos acabamos de falar hai un anaco en Moaña, aquí na festa que organiza Vibra en Clave, que segue aínda celebrándose. Esos cubanos nomes entre a preocupación e as expectativas de cambio sempre que sexa en paz. Moitos levan décadas en Galicia e teñen xa a dobre nacionalidade. En contacto cos seus compatriotas que aínda viven en Cuba, contábannos hai un rato que dende hai días a Habana é escenario de caceroladas, protestas e detencións. Y los momentos que se están viviendo son fuertes por toda la situación que hay, de situación de los alimentos, la situación de los apagones, la situación de un pueblo que ya son las horas de un cambio para bien. Un cambio sin necesidad de que haya guerra. Ya que estamos en unos días muy complicados, llevamos muy complicación de Cuba mucho tiempo, pero ahora con el tema de los apagones, el tema del petróleo, todo que ha cambiado en Venezuela, está muy complicado Cuba, ¿sabes? Esperemos que las cosas vayan a mejor, que es lo que estamos deseando todos. Esperando una esperanza de que cambie el gobierno porque ya no aguantan más. Y mi expectativa es que no haya guerra, que no haya intervención, pero que haya cambio dentro de la isla. En outros asuntos, o Concello de Vigo vaille reclamar a Audasa preto de 140.000 euros. Son cartos correspondentes ao imposto de bens inmobles que a concesionaria da AP9 non lle abonou no último catrimestre de 2023 ao se aplicar unha bonificación do tributos xa suprimida. O Concello de Valga, que litigou polo mesmo motivo contra Audasa, obtivo un fallo favorable hai uns días. Ana Pontón participou na presentación do protocolo Lingua Vital impulsada pola plataforma Queremos Galego. Alí a voceira nacional do BNG asegura que é necesario frear a emerxencia lingüística na que se atopa o galego. Estamos aquí e dicindo alto e claro que queremos galego, que queremos que a lingua das nosas aboas, dos nosos pais, sexa tamén a lingua das nosas fillas e das nosas netas, e esta é tamén o sentir que ten a maioría da sociedade galega. Polo tanto, hoxe aquí o que se ve é o verdadeiro pacto pola lingua. Unha torre exterior que rodea o castelo de Escalona na provincia de Toledo derrubouse este sábado sen causar danos persoais. Este era o momento no que caía as filtracións de auga como consecuencia das chuvias rexistradas no municipio durante as últimas semanas é a principal hipótese que manexa o Concello para explicar o derrubamento. Con tanta auga cederon as pedras desaparecendo a cimentación do lateral dereito da torre ocasionando o seu colapso. As visitas ao castelo quedaron suspendidas ata que os técnicos de patrimonio poidan inspeccionar o conxunto e garantir a seguridade. Este castelo, declarado ben de interese cultural, é unha edificación gótica con palacio interior mudéxar e con orixes que se remontan á época romana. Prisión provisional para os irmáns detidos polo crime de Francisca Cadenas en Villafranca de los Barros, en Badaxoz. Os restos da muller apareceron no patio da casa dos detidos. Isto pon fin a 9 anos de incertezas. Os detidos recibiron berros e insultos da veciñanza ao chegar ao xulgado. E aquí en Bertamiráns hai 2 persoas arrestadas por intento de homicidio tras unha liorta. A investigación apunta a que o apuñalamento foi por unha discusión entre a detida e outro home. De máis datos, Alejandro Álvarez. Sí, pois os feitos aconteceron no Parque Pazo da Peregrina, aquí en Bertamiráns, e como ben indicabades, todo xurdiu a raíz dunha disputa entre a muller detida e a víctima, en a que se viron implicadas ata outras 3 persoas. Nun momento desa discusión, a muller sacou un coitelo de cociña e asestoulle varias coiteladas no tórax á víctima, polo que tivo que ser trasladada ao Hospital Clínico de Santiago de Compostela. Grazas ás investigacións dos axentes da Garda Civil, lograron dar cos presuntos agresores e 2 deles, entre eles a muller, xa ingresaron en prisión por un presunto delito de tentativa de homicidio e os outros 2 quedaron en liberdade con cargos.
E unha menor tivo que ser trasladada esta mañá ao Hospital da Coruña por mor dun incendio na cociña da súa casa en Oleiros. A familia tivo que refuxiarse na parte alta da vivenda e foi rescatada por un veciño a través dunha ventá. O incendio iniciouse ás 8:30 da mañá na cociña desta vivenda de Oleiros. Segundo as primeiras investigacións, o lume puido prender nun cargador e despois estendeuse ao resto da estancia, que quedou calcinada. Foi o pai quen se decatou do lume e da acumulación de fume e cando alertou ao resto da familia que estaba no piso superior, xa comprobou que a filla duns 15 anos presentaba síntomas de intoxicación, polo que foi trasladada ao hospital. Ao non poder sair pola planta baixa, un veciño conseguiu rescatalos a través dunha ventá, xa antes de que chegasen os bombeiros. Outro incendio esta noite pasada danou a cafetaría instalada na Alameda de Santiago. Segundo os primeiros indicios, o lume prendeu nun colchón situado debaixo da estrutura metálica que sustenta o establecemento. Ao chegar aí sabimos que o incendio en principio era exterior, producíase nos baixos, por debaixo do que era a cafetería, porque está aérea, chegaron a arder uns colchóns, uns enseres personais que había ali. O fume entrou polos condutos do aire que tamén arderon, pero non houbo danos persoais. A cafetaría está pechada temporalmente desde o mes de xaneiro. Os condutores da Nacional 540 manifestáronse polo estado crítico no que se atopa a estrada. Denuncian as fochancas e a sinalización deteriorada. Reclaman unha reparación urxente que garantice a seguridade vial na principal vía de conexión entre Lugo e Ourense. A marcha lenta, a mesma velocidade que lles exixe circular o mal estado da Nacional 540. En pouca velocidade vas dependendo os baches máis ou menos de memoria e vale os esquivando. A veces tens que incluso invadir o carril contrario, que non debes. Pero é que non tens por onde pasar, porque o coche vai pegar abaixo. Entonces é imposible, é imposible. Di meu pai que hai que ir no tractor. Eu que son motociclista é un peligro moi grande para as motocicletas, non hai por onde pasar, con seguridade, o sea, tens que levar unha velocidade moi limitada. Unha caravana de vehículos percorreu a distancia entre Chantada e a Barrela en protesta para exixir o arranxo integral da vía. Era intensitable. O último asfaltado integral foi no ano 96. Estamos celebrando precisamente o 30 aniversario. Hai uns días as máquinas comezaron a traballar para reparar a vía, pero os veciños desconfían. Cada vez que ven que nos manifestamos ou que protestamos, ocurreselles facer uns arranxos míseros, pobres e ridículos que pa pouco sirven. Que dure anos, que non sea pois un parcheo que sirva para calar un pouquiño as protestas. Levan 2 anos de protestas polo estado da Nacional e reivindicando unha autovía da que só hai un treito feito e o resto non se lle espera. Queremos que o fagan nesta de aquí de Lugo Ourense canto antes tamén e a ver se somos capaces de ter no centro de Galicia, no corazón de Galicia, unhas infraestructuras axeitadas ao que merecemos. A Nacional 540 é a principal vía de conexión entre Lugo e Ourense, en a que cada ano se rexistra unha media de 250 accidentes. En este punto queremos deternos nunha situación que mantén a espera a moitos gandeiros, a gripe aviaria. Dende o 10 de febreiro, España considerase un país libre da enfermidade porque foi en xaneiro cando se detectou o último caso en aves de curral. Este mapa mostra todos os focos espallados por todo o territorio nese momento. Como ven, en Galicia concéntrase na costa. A vía do Atlántico é unha autopista migratoria. A día de hoxe detectáronse 165 focos en aves silvestres, 5 en aves cativas e 14 en aves de curral. Nestes últimos, cando hai un caso nunha currada, o protocolo obriga a realizar un baleirado sanitario. Por iso, xa se levan sacrificadas máis de 3 millóns de aves. Con todo, ningunha en Galicia, non? Iria Soengas. Así é, Antía, porque aínda non se rexistrou ningún foco en aves domésticas en Galicia. Sí que os hai entre a aprobación de aves salvaxes. O último detectábase nunha gaivota a semana pasada en Redondela. A gripe aviaria ten maior incidencia durante o inverno porque é a época en que migran as aves silvestres, polo que hai máis contaxios. De aí a importancia de seguir coas medidas de seguridade como o confinamento das aves de curral ou evitar darlles auga que proceda de depósitos os que poidan acceder esas aves silvestres. Desde a Consellería do Medio Rural respaldan ese confinamento que se decretou hai xa 4 meses como a medida máis eficaz para evitar os contagios.
nas granxas xa hai unhas medidas de bioseguridade estrictas, pero tamén nas aves domésticas é importante evitar o contacto pois, coas aves silvestres para que non poidan transmitirlle a enfermidade pois, ás galiñas. Pois atendan agora a esta idea. 80 voluntarios participaron esta mañá nunha xornada de limpeza de refugallos nos illotes de Areoso e Pedroso preto da illa de Arousa. Esta é unha iniciativa promovida polo proxecto Plancton que xa permitiu retirar 150 toneladas de lixo nos fondos mariños e areais galegos. Unha frota de 18 embarcacións parte da illa de Arousa cunha misión, a recollida de lixo nos illotes de Areoso e Pedregoso. Que aquí traballa moito a corriente, entonces acumulan algunhas zonas, pero o que é triste é que se siga vendo, cando se sacou o tema das pajitas de plástico tal, volve a haber outra vez pajitas, volve a haber residuos de, redes, moitos aparellos que se deixan trasmallos que quedan aí, que dificultan bastante a navegación. A bordo, 80 voluntarios, entre eles 41 mergulladores. Xosé Guillermo é un dos submarinistas que colaboran na limpeza dos fondos mariños. Agora saquei unha lata totalmente oxidada, grande, trasmallo, aí en esa red tamén hai unha zapatilla e por ahora es eso, porque acabo de empezar, pero al encontrar eso ya tengo aí para las 2 horas. Por terra, outro grupo de voluntarios recolle o lixo acumulado no areal e nas rochas do illote, restos de aparellos, rodas, latas e, sobre todo, moitas botellas de plástico acumuladas durante anos. Como está xa o plástico, xa está o plástico requeimado. A limpeza de hoxe é a novena que se fai nos illotes de Pedregoso e Areoso dentro do proxecto Plancton dende o ano 2021. Sobre todo Pedregoso hai moito tema de envases de plástico porque a illa fai como unha parada, entón todo o que ven vai voando e chega aquí, está metida un mogollón de envases todo por esa vegetación. Ainda acabamos de chegar, o día non nos acompaña nada, pero hai moitísimo que sacar. Este proxecto medioambiental permitiu retirar xa máis de 150 toneladas de lixo dos fondos mariños e areais de toda Galicia. O peor foi estar lonxe da familia. Caminaba 10.000 pasos todos os días. Que non se repita. E que parece que todo o mundo olvidou e foi algo moi grave e parece que agora non existeu. E non hai que esquecelo porque foi un enorme desafío sanitario, social e económico. Hai xusto 6 anos a declaración do estado de alarma para loitar contra o coronavirus pechounos nas nosas casas durante máis de 90 días. Foron 3 meses de medos e incertezas, pero tamén de esperanza e solidariedade nos que tivemos que aprender a vivir doutra maneira. En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Incertidumbre, non saber como ibas a estar o día seguinte, non saber que iba a pasar ca tua vida, co teu futuro. Fue raro, fue una sensación de, bueno, unas semanas y ya está, pero nada. Luego se hacía cuesta abajo cuando decía otros 15 días, otros 15 días. O peor foi estar lonxe da familia, saber que estaban soas a miña tía, a miña nai. Caminaba 10.000 pasos todos los días. Tengo una casa mediana, no es muy grande, pero tampoco es pequeña, entonces andaba por el pasillo. Estar en casa, sin ver aos amigos e tal, un pouco moi aburrido, pero bueno, al final pásase o tempo e agora xa, pues, estamos fora, estamos ben. Cada día queda un día menos. Mañana domingo todo el país, toda España culminará la desescalada. Dejaremos atrás el estado de alarma y entraremos de lleno en lo que hemos denominado la nueva normalidad. Que non se repita. E que parece que todo o mundo olvidou e foi algo moi grave e parece que agora non existeu. Coñecer a riqueza natural e patrimonial de San Amaro a lombos dun cabalo. É o que fixeron esta tarde máis de 90 xinetes chegados dende distintos puntos de Galicia para participar na ruta cabalar que organiza este concello ourensán. Un percorrido duns 20 kilómetros. Iria prepara a gominola para percorrer San Amaro. Veñen de Meaño. É un hobby que teño desde pequena, non levo moito tempo montando, pero sí que é unha experiencia moi bonita.
Que ao final o cabalo tamén é un ser vivo, ten tamén os seus sentimentos, e ao final unha vez disfrutando os dous é o máis bonito. É moi bueniño, gustalle moito camiñar. É velliño, pero gustalle camiñar. Unha experiencia compartida que hoxe os levará a través da paisaxe e a riqueza cultural deste concello. Percorremos todo, vamos a pasar por diante de cruceiros, diante de igrexas, e o que queremos é que vexan que un concello do rural, un concello pequeno como San Amaro, de 1100 veciños, pois ten moito que ofrecer. Lugares emblemáticos como o Castro de San Cibrao de Laso ou o Mosteiro Budista forman parte deste percorrido de 20 kilómetros. A ruta comezou a celebrarse hai 4 anos con 40 participantes. Desta volta foron máis de 90 xinetes. Desconexión, naturaleza, pouco máis, e ten que gustar. Al final, o de montar a cabalo só entende a persona que monta. Quer dicir, é unha sensación moi liberadora, unha sensación moi bonita, moi ir cos amigos, vas botando un conto, vas vendo paisaxe, vas disfrutando do animal. A ruta remata cunha cea popular e festa, pero o protagonismo dos cabalos continuará este domingo cun concurso de doma clásica. Sirat, a película do director galego Oliver Laxe, encara xa a recta final cara aos Óscar. Sería tremendo que gañase. Oxalá. A gala celébrase este domingo nos Ángeles, aínda que pola diferenza horaria teremos que agardar a madrugada do luns para vela. Rosa Conde. Hai camiños que parecen imposibles, pero Oliver Laxe e Xavier Font están a punto de completar un dos máis fermosos, os Óscar. Este é un momento máxico e un motivo de orgullo tamén para todos os galegos. Como te sintes e que esperas? Bueno, pois sentímonos con toda a gratitude do mundo de poder ter feito este percorrido magnífico desde o Festival de Cannes ata aquí. A película defendeuse por si soa e coñecemos a xente maravillosa no camiño que non fixo nada máis que posibilitar que o filme medrara e nos fixera chegar a un sitio tan icónico como é Los Ángeles. Entón, encantados e intentando disfrutar do momento tamén. Moitísima sorte, Galicia está con vos. Na madrugada do domingo ou luns celébrase a gala dos Óscar, en que o último filme de Oliver Laxe, Sirat, aspira aos premios á mellor película internacional e ao mellor son. O director traduce ter chegado ata aquí como unha lexitimación ao seu traballo. Aquí a xente ten olfato, ven en mí a un cineasta serio, ven en mí a un artista con futuro e queren máis. A candidatura ao mellor son pode facer historia cun equipo feminino á fronte. As súas tres responsables destacan a importancia de darlle visibilidade ao traballo dos artesáns detrás das cámaras. Hacer que el sonido también se vea, por decirlo de alguna manera, pues está siendo una experiencia muy bonita. Le pone el valor, ¿no?, a todos. No creo solo al sonido, ¿no?, a todos los artesanos que también estamos detrás de las cámaras. Mucha gente en estos días nos está como detallando, ¿no?, sensaciones, ¿no?, que el sonido de la peli les ha provocado. Sirat leva meses viaxando e acumulando distincións. Oliver Laxe asegura que para él este longo periplo polo mundo veu reafirmar a súa galeguidade. Despois desta viaxe que me levou primeiro a Cannes, logo me levou por todo o mundo, moito en Estados Unidos e volvín puntualmente a España para os diferentes premios, eu diría que me sinto máis galego que nunca. Logo desta cita americana, Sirat ten outra galega, a gala dos premios Mestre Mateo 2026, que se celebrará a semana que ven en Lugo. A actriz Gemma Cuervo faleceu este sábado, aos 91 anos, en Madrid, tras máis de 6 décadas sobre os escenarios. A Capela Ardente abrirase mañá en Tres Cantos. Tivo unha longa traxectoria profesional dedicada ao cinema, ao teatro e á televisión. Acadou numerosos galardóns. Entre outros premios, recibiu o Max de Honra 2021 de mans da súa filla e tamén a actriz Cayetana Guillén Cuervo, o Premio Nacional de Teatro e a Medalla de Prata da Comunidade de Madrid. Os reis entregáronlle a Medalla de Ouro das Belas Artes 2023.